A cantante do Incio, Lucía Pérez, actuou na Praza de San Marcos dentro da programación cultural da Semana das Letras Galegas que organiza a Deputación ata o vindeiro luns 20 de maio. A artista, que estivo acompañada polo seu irmán vizcaíno, fixe un repaso por cancións moi populares. De feito, o público animouse a acompañala nalgúns momentos. Por eso me paro cantar. A deputada Sonsoles López Izquierdo, que asistiu ao concerto, dixo que a Deputación apoia os artistas que, como Lucía, reivindican crear e vivir en galego. A Semana das Letras Galegas continúa este mércores cunha actuación de Xoán Curiel e Charo Pita, ás 6:30 na Praza de San Marcos, en ese mesmo escenario, ás 8, da Asociación Cultural Falcatrueiros de Monterroso.